disculpas porque o alcalde quería estar aquí, pero está nunha reunión en Ourense, por lo tanto era imposible estar por dous sitios ao mesmo tempo. Eu suscribo totalmente as palabras que acaba de decir Mari Carmen. Primeiro, a actividade, que é unha actividade moi potente, porque polos datos que me pasasteis, pois van a haber 400 nenos, máis logo todos papás, mamás, abuelos e demás que ven a visitar a nosa comarca, que se ciscarán tamén pola comarca probablemente. Dar un dato, outro dato que a mí me gusta moito, e é que na comarca de Valdeorras hai máis de cerca de 170 nenos, polos datos que teño dos clubes, máis de 170 nenos practicando karate. Pois estamos ante unhas cifras para a población que temos en Valdeorras, eu creo que moi importantes. Logo a eso lle sumáramos os demais deportes, dende logo esta é unha comarca moi activa a nivel deportivo. E tamén suscribir o que comentaba Mari Carmen con respecto ao fomento deses valores do karate, pero tamén de outros deportes. Os nenos que fan deporte, algún tipo de deporte, a maior parte deles, despois hai algún deporte que menos, pero a maior parte deles, e sobre todo os que somos ensinantes, vivímolo na aula, son nenos que son respetuosos, que son educados, que teñen unha serie de valores que ao mellor noutro tipo de actividades non se acaban, non? Entón, bueno, pois eu, como xa o repito, dixo casi todo en Mari Carmen, simplemente agradecer tanto a primeiro a Federación que pensara pois que aquí se podía facer este campeonato galego, segundo, desde logo, a Diputación, porque sin o apoio económico da Diputación isto sería casi imposible, porque nós desde o Concello temoslo intentado alguna vez, e de feito pero nos costa, porque a cantidad que supón calquera tipo de campeonato pois equivale a un monto moi importante do que lle damos aos clubes como subvencións. Por lo tanto, pois agradecer desde logo a Diputación e, por suposto, a Xunta de Galicia, que aí está sempre, e evidentemente os clubes que altruistamente eles aí están sempre voluntariosos e dispostos ao que se les pida. Por lo tanto, pois eso, moitas gracias a todos. Bueno, gracias, delegada Valdeorras, gracias, teniente alcalde del Barco de Valdeorras. Creo que estamos todos de enhorabuena. La Xunta podemos presumir de muchas federaciones deportivas gallegas dentro de las 59 que tenemos, pero una de las que vamos a presumir más, pues sacamos pecho, es con la Federación de Gallega de Karate, aquí representada con Óscar Lafuente. Entonces yo creo que estamos todos de enhorabuena, y la gente de la comarca de Valdeorras más todavía, porque es un campeonato de mucho nivel, es un campeonato que maneja mucho, un índice de gente muy importante, para la zona es muy significativa. Venía hablando también con gente de aquí, informándome un poquito sobre la labor que hacéis en la comarca de Valdeorras, y con Raquel aquí en el Barco. En la Rúa también hay mucho karate, en Quiroga, que no es provincia de Ourense, pero también es también cerca, también hay mucho karate. Entonces creo que es bueno que estos eventos pues vengan para aquí, y nada, es mejor que los especialistas que domináis la materia, en este caso Óscar, presidente de la Federación Gallega, gracias por venir aquí a la provincia de Ourense, es un honor, y es el reflejo de que esta gente que está trabajando tanto y hace también por el deporte, en este caso hablamos del karate en concreto, pues creo que podemos congratularnos todos y estar todos muy contentos. Nada más, muchas gracias por recibirnos. Óscar, lo que querían hacer me pareció pues un lujo que el campeonato gallego de karate fora na comarca de Valdeorras, pareceu un luxo increíble, e puxemos todos os medios, empezamos a mover fichas e tuvemos, lóxicamente, a sensibilidade da Diputación Provincial que financiou este campeonato, non? Enseñaronme cousas moi interesantes a unha persoa como eu que descoñecía totalmente o que era o karate. Vía de vez en cuando na tele que se daban así como bandazos e movimientos raros, pero aprendí moito con eles, a base de falar coa xente que tedes en Valdeorras, unha xente pois moi activa socialmente. Me contaron o que estaban facendo cos rapaces e que máis queremos como cidadáns, non só en facelos crecer nun ambiente de respeto, coñecendo o medio e sobre todo a convivencia entre eles. Pareceu unha gran labor, e daí partiu un pouco a defensa que fixen na Diputación
da axuda que necesitaba esta xente para organizar este campeonato desde o punto de vista humano e institucional. Desde o punto de vista comarcal, pois insisto, pareceume un luxo para Valdeorras que un campeonato galego se celebra aquí, que isto ten que ir a máis, que vou a mirar isto, non queredes non tedes por que apuntar, pero eu vou a mirar a ver se o ano que ven llegando a Tino e en vez de facelo no barco igual se fai en Carballeda. Bueno, unha de máis é a alcaldesa de Carballeda, pero bueno, pabellonal. Non, isto era unha broma. Pareceme que un campeonato galego debe ser na cabeceira de comarca sin esquecer que probablemente outro tipo de xogo, de actividades do propio club sí que se cisquen por toda a comarca. Eso sería o ideal. O campeonato galego defendo que ten que ser na cabeceira de comarca, sin esquecer que o resto de actividades vamos a propoñerllos ao club e á federación que se poda ir espallando no resto do concello dos concellos de Valdeorras para facer entre todos, pois eso, unha unión en torno ao karate que, polo que me han enseñado, é un deporte que, ademais de pasalo ben os rapaces, pois a sociedade nos dá unha enseñanza nos pequenos de respeto, de convivencia e sobre todo de xenerosidade. É un deporte xeneroso. E todo isto eu aprendi no club deles, que me han enseñado, e así o transmito. Gracias, e lle pasamos a palabra a Laurentino Tenente. Eu soy presidente da Federación Galega de Karate desde o ano 20, entrei po COVID, o sea que tocoume unha tarefa fácil, é máis un deporte de combate, pero como dato apunto o seguinte: a primeira competición nacional que se fixo desde que eu fui presidente foi un Campeonato de España infantil en Ourense. E cando a mí me propuxeron, eu falei en ese momento con a xente de Galicia, buscamos posibles sedes, falouse de Santiago, falouse da Coruña, e eu propuxen desde o principio Ourense. Por qué? Pois porque Ourense para nós, a provincia de Ourense, é unha provincia moi importante para o karate galego, non? É unha provincia que históricamente sempre tivo moito karate de bo, e en concreto esta comarca de Valdeorras, que ten moitos clubes moi activos. Eu teño que eloxar o traballo que le facendo o Nicolás desde hai moitísimos anos. Somos Raquel nunha etapa máis recente, pero bueno, temos o karate moi bo, moitos rapaces, moitos clubes, entón para nós é unha parte moi importante da nosa federación e queremos corresponder pois traendo un campeonato desta importancia, seguramente o máis importante, o campeonato galego infantil, polas características dos seus participantes, non? Para nós o deporte de base é fundamental e seguramente sexa o noso campeonato estrela, o campeonato galego infantil. Como xa apuntastes en algún momento, pois son 400 participantes, 400 familias que van a estar aquí o domingo día 10 de marzo. É un campeonato clasificatorio para o Campeonato de España infantil, que se vai a finales de abril. E, bueno, pois eu agradecer ao Concello do Arco porque nos apoiou outra vez, que nos dá as súas instalacións, a Xunta polo soporte que dá sempre. Nos presume de Federación Galega de Karate, pero nós temos que agradecer a Xunta pois eso, todo o soporte que nos dá, non? E Manuel, nesse sentido, calquera actividade que facemos aquí en Ourense, sempre o primeiro que nos atende e que está aquí. E, por suposto, Mari Carmen, a Deputación. Sois unha parte esencial de que este campeonato se faga aquí no Barco. Eu realmente desexo que sexa un éxito, que a xente acuda ao pabellón a ver os rapaces, a animalos, a entrada é de balde, e eu sempre digo, penso que ofrecemos un bo espectáculo deportivo, moi largo, unha competición moi larga, porque empezamos por a mañá ás 9:30, vamos a empezar e remataremos en torno ás 9 da noite, pero é un deporte moi atractivo e eu convido a todos os vecinos da comarca de Valdeorras para que se acheguen se o desexan e que vexan un pouco de cada. Moi bien. A categoría infantil é onde máis rapaces temos nós, rapaces que algúns xa están na selección. Entón, eu falei con Óscar, falei con Mari Carmen, con Tino, para poder traer este campeonato aquí, porque, bueno, fai que non se fai un campeonato galego desde o 2001, que se fixo Cadete Junior,
pero bueno, desde entón xa non se pudo facer ningún máis. E, bueno, os deportistas do Riverstone e do SAR pois conócenos en toda España, porque vamos a ligas nacionales, vamos a campeonatos de España, en Galicia conócenos todos, e onde non vían os nosos rapaces precisamente, porque nunca se facía un campeonato aquí, era precisamente no barco en Valdeorras, claro. Entonces, eu quixen facer un esforzo para que puderan verlos tamén os vehículos do barco, porque, claro, en Riverstone de barco, tanto en Santiago, como en Coruña, como en Ávila, como en Málaga, e, sin embargo, os do barco nunca había en directo os participantes do barco. Entón, pues, bueno, eu agradecer a todos, a Xunta, a Diputación, o Concello, da Federación tamén, porque sin o beneplácito da Federación tampouco se pode facer, porque eso ten que entrar no calendario, e todos. Entón, pues, bueno, agradecer a todos para que se poda ter un campeonato do barco con rapaces do barco, que o vexan todos os do barco. Bueno, como dicía Óscar, xa van, bueno, pois 3 aniños que comenzamos na rúa. Eu sigo a Estela, eu teño ese privilexio tamén de ter o mestre que foi, que abriu o camiño e que leva tantos anos facendo tantas cousas nesta comarca. Entón, para mí o camiño foi bastante fácil, onde se sembrou tamén, temos que recordar aquí tamén ao mestre José Puente, que eu tamén sigo a estela del, porque ele fixo moito karate na rúa tamén, entón onde se sembrou, pois é máis fácil que reavive a chama tamén. Entón, nestes 3 aniños que levamos na rúa, bueno, pois fun recollendo un poquinho toda esa estela, empeza a ver agora mesmo xa tamén moito karateka, e nós bebemos un pouco do que os grandes van facendo. Entón, eu o que podo facer é ponerme a cola e seguir apoiando o karate na comarca, efectivamente, este campeonato para nós, dende a rúa, eu falo agora mesmo como representante da rúa, pois un luxo, como dicía Mari Carmen, porque os nenos poden ver, eses nenos que o mellor non tiñan a oportunidade de ir a Santiago ou de ir a Coruña pois a participar ou a ver un campeonato galego, pois teñen a oportunidade de velo, de participar nel ao lado da casa, non? Porque o barco e a rúa pois en casa queda, non? Entón, bueno, agradecervos a todos que estedes hoxe aquí e que nos botedes esa man tan grande ao karate de Valdeorras e que, como dicía Mari Carmen, que de aquí salgan moitas máis cousas que hai que facer nesta comarca. Claro que sí.